Onte alguén me mandou un privado que me preguntaba que para que ti agora quixeses aguantar un mozo, unha parella, porque moza xa non sou eu e mozo non había ser el, e gustoume moito porque se escribiu aguantar un tipo. Que tería que ter? O de aguantar gustoume moito, porque é que xa temos ese concepto, aguantar a alguén. Estaba con isto da alegría de Spinoza, ao mellor o que tiña que ter un tipo, para que eu non o aguantase, senón que lle abri que eu lle dese un lugar na miña vida, o primeiro que tiña que querer, ou sexa, que tiña que ter é querer ese lugar que eu lle dou, que a min isto non me pasou. E ao mellor tiña que querer que eu lle falase da alegría, según Spinoza, e do amor, según Spinoza. Isto tamén estaría moi ben. E as mulleres, de normal, por un tema de roles sociais, no amor, parece que sempre estamos nunha gincana, nun Grand Prix. E vou contar unhas anécdotas. A última vez que a min un tipo me gustou, non? Que dixen, este tipo gústame. E que me gustou quere dicir que eu notei, non? Que el tamén tiña interés por min e dixo, mira, este gústame. É dicir, había algo que de repente dis ti, parece que hai interés. E nun momento dado, el comentou así unha cousa e eu daquela propúxenlle, vente, o sábado se queres, eu vou facer tal cousa, se queres vir, vente. E dixo, pois doulle unha volta. Daquela, cando unha persoa xa amosou interés, e eu dígolle, isto eu vou non facer, vente, e lle vai dar unha volta, aquí xa temos un pequeno problema, non? E aquí é onde entran as dinámicas tóxicas. Parece que non é nada, pero eu co tempo comprendín que ese xa veremos, vouno pensar, sí, porque non é, hostia, pois o sábado é que xusto teño un plan, pero, joder, gustaríame ir, pois noutro sábado ou, sí. Non, é o acertixo. É como o teño que propoñer para que diga que sí e tal e cual. E nese caso, ademais, esa ponte en espera. É algo que se sinte, ponte en espera. Eu agora propuxen isto e entro nun modo onde, hostia, parece que sí que lle interesou, pero unha vez un tipo, que este nin me gustaba nin me disgustaba, non? Nun contexto espontáneo de festa, tamén hai como un tonteo, nun contexto espontáneo, dis, bueno, molelle o tipo e tal, e tamén comezan a falar de cousas que teñen que ver con relacionarse e tal, díxome algo así, si me propones un plan tal, non me acordo moito, non? Como a quen, se ti me propós un plan moi guai, eu ao mellor acepto. E isto que parece un xogo de seducción, que eu ao mellor noutro tempo, de repente volve o acertixo. Teño que propoñerlle algo moi guai e a ver, non? A ver que pasa. A ver se hai sorte, a ver se, la tómbola del cubo, a ver se me tocou, me elixe. Eu dixenlle unha cousa, isto cando xa ti estás, e dixenlle eu, joe, pois o eu domingo que ven vou ir á feira a Padrón, apúntate ben. E o tipo quedou un pouco abolao. Non, a ver, a feira a Padrón, meu amigo, non estabas dicindo que che propuxese unha cousa moi orixinal cantas veces na túa vida?
unha muller te convidou a ir á feira a Padrón. Pero nestes dous casos hai algo que ten que ver, que se pode explicar desde Spinoza, non? A miña alegría, a miña potencia de vivir, é esa idea de que eu estou moi conectada con preservar o meu ser. Se eu digo que eu o sábado vou facer isto está planificado, isto é a miña vida. Daquela. É aí onde digo, eu, ou o dirá a feira a Padrón, funciona igual. Eu son isto. A min gusta ir á feira a Padrón. E o domingo que ven vou ir. E vou ir soa. E hai espazo para ti. Daquela só ten que querer un espazo nunha vida donde xa hai alegría. Que é o meu ser, que eu vou no preservar. Daquela, iso que o soltas e sabes que o tipo, bueno, diste mima, a dicir, joder, que estará contando el por aí. Unha tipa unha vez non me dixo se iba a feira a Padrón. Menuda parva. Non é calquera ofrecemento. Xa che estou ofrecendo, meu amigo, todo o meu ser. E estouche ofrecendo unha vida que xa é plena, onde xa hai alegría. E ofrezoche un espazo nela. Que eu si que vexo que no xogo da seducción as mulleres parece, non era a feira a Padrón, voulle propoñer, sí. E tamén ese, unha vez que o propós, ímolo vendo. Eu deime conta, sobre todo con homes do meu tempo, estás nun lugar onde están outras mulleres esperando que te escolla. Igual que ao poder patriarcal, porque isto seguro que pasa aos homes, pero o poder patriarcal que cada home individualmente quere exercer sobre as mulleres, tampouco interesa a alegría. Non lle interesa unha muller que ten esa potencia vital, esa potencia de vivir e esa alegría xa teño en por min. Logo, eu creo que a persoa, se hai algo que tería que ter, é tamén potencia de vivir. Imos outra vez a Spinoza, a alegría, que eu anotei. Máis vida, máis capacidade, máis ti, é dicir, máis eu. E aquí xa non é que teria que ter o tipo. O primeiro é todo o que eu teño, que é o meu ser, e que eu estou conectada con esa cousa que xa está en nós de defender o meu ser. Non renunciar ao que xa son. Adaptarme, por suposto, eu creo que se entende. Que logo hai xente que isto entende o mal. E a tristeza é menos vida, e menos capacidade, e máis dependencia. Se eu teño máis vida e xa teño capacidade, porque eu xa vou á feira a Padrón? Porque eu o sábado xa vou facer isto? Son máis eu. E isto non é bo de controlar. O bo de controlar é que eu teña menos vida, menos capacidade, logo máis dependencia. Agora vouche propoñer unha cousa que se ti me dis que si eu vou na facer, e se non me dis que si non a vou facer. Esta idea. E logo estaría o que Spinoza dixo do amor, que sería cando unha parte da túa alegría atribúeslla a un axente externo. E aquí entra o home que eu aturaría, que eu non o vou aturar. Eu, se se dese o caso, eu vou non querer, que ainda che cambia o conto, que ás veces parece que non queren que os queiras, só que os atures. Non hai moitos meses, en Baio, estaba eu falando con unha señora xa así, bastante vella, que se separou
nun momento así como na mediana idade como a min, donde ademais socialmente era máis complicado para elas. Estábamos falando desta idea, eu dixenlle que estaba divorciada, ela contoume que tamén estivera, e nun momento dado, dixo, e esta señora non liu a Spinoza, pero esta señora teno clarísimo. Dixo unha cousa que é o que eu acabo de dicir. É que as señoras son moi filósofas, non? E ela, eu non volvín ter un home porque ningún se me adaptaba. E di ela, eu ia ao baile, eu o primeiro que quería xa era un home que me bailase ben. Porque eu puñame a bailar, se non me bailaba ben eu xa non quería, porque eses xa estaban ali para outra cousa, non no baile. Pero o que dixo realmente é, a min gustábame moito bailar, naquela época, é certo que era unha forma de ocio máis habitual, e ela quería unha persoa, ela quería defender o seu ser, que ela é bailadora, e gustalle, quería unha persoa que viñese sumar a esa alegría que ela tiña e esa potencia vital ao bailar. Son outros tempos, que é o mesmo que eu digo, eu quero que me veñas á feira a Padrón. É iso. E non fai falta ser Spinoza nin telo lido, porque esta señora tiñao moi claro. E gustoume moito porque isto falaba un día co meu amigo Ramón do Serrador, non? Como a xente vella de antes, sen ter unha linguaxe académica nin nada, ca súa vida entenderon, non? Estas cousas. E efectivamente, cando atopo con estes homes, gústenme ou non me gusten, interesen ou non me interesen, pásame o que á vella de Zas. A min non se me adaptou. Non quería vir á feira a Padrón, nin quería vir aquel sábado. Se eu tivese, a min, eu persoalmente, non? Hai cousas na miña vida que son o meu ser. O meu ser no sentido de que eu quero divertirme na vida. Esa alegría nace, por exemplo, de camiñar polo monte, pola vila, tamén. Vilas variadas, quero ir visitar vilas, e vou, ás veces. Ir ao teatro, unha actividade que a min me gusta moito. Ir de foliada, ir ás ruadas, eu xa non pido nin que me baile ben. Xa pido nada máis que veña. Ir á feira a Padrón. Ir á feira, ás romarías. Isto é así, tal cual. A min gústame ir ás romarías e despois tomarlle o vermú, é así. Eu vou. Todo isto eu fago. É o meu ser. E aquí ven esta idea, eu, meu amigo, ofrecinche todo o meu ser. E se che digo que é Santa Minia de Brión, que veñas a Santa Minia de Brión, que lla vemos de comer despois ali o pulpo no charinguito, estouche ofrecendo todo o meu ser. Estouno defendendo ao mesmo tempo. Pero si que hai aí unha oferta moi potente, non? Isto todo existe, e son eu. E hai espazo para ti. Se me ocurre a oferta de amor máis espectacular. E aí sí que poderíamos dicir esa idea de ningún me quixo. Ou ningún me quixo como eu son. Non queren ir á feira, non queren ir á romaría, non queren ir ao teatro, e teñente sempre un modo espera. E son esas persoas tristes, que diría Spinoza. Elas non teñen esa potencia de vivir. Porque despois, claro, evidentemente, eu creo que a persoa que xa nota irá á feira a Padrón, el tamén terá outras cousas, non? E aí pode nacer un vínculo onde a base é a vida. O amor como a vida, como a forma de estar, desde esa idea de Spinoza, desde esa potencia de vivir. E aí a miña potencia de vivir e a potencia de vivir del dan
nun vínculo no que se vive. Hai vida e hai alegría. E senón, como dixo a señora de Zas, se non te me adaptas, pois non te quero.